Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario de Arousa. Hoxe está con nos Nolo Chazo, que é o director da Escola de Arte Caliveras de Vilanova de Arousa. Bos días, Nolo, gracias por vir. A vos por chamar. Bueno, contanos que é Caliveras, para que non saiba. Pois Caliveras é unha escola de arte afincada en Vilanova de Arousa dende o 2019. E nada, naceu como un proxecto un pouco para dar a oportunidade a todo aquel que quere estudiar calqueira disciplina artística nunha vila pequeniña como Vilanova, sin a necesidade de chegar a cursar os estudios superiores ou de ter que ir pois, a outro sitio, non? Como desplazarse para poder estudiar ou practicar o que lle guste a cada un, non? Indiferentemente da idade que se teña. Claro, é para calquera idade, non? Sí. O sea, de A adultos ver, hai tamén. materias máis enfocadas a peques como mítico, iniciación á música, pois manualidades e tal, pero que tanto nas asignaturas de música, como en teatro, en plástica, artesanía, fotografía, non? Pois tanto para máis peques e nenos como para adultos, non? Un pouco para quitar ese estigma de que vou vello e xa agora que a onde vou a clase, non? Sí, Pois, notades eso. sí, máis antes que agora, é como que a peña foi entendendo un pouquiño, xa vai habendo grupos así de adultos, pero sí que como que estaba un pouco renqueantes. Sí, bueno, porque é verdad que tamén de adulto costa máis aprender algo novo, non? Os nenos teñen o cerebro ainda... Sí, como unha esponxa, como unha está claro. esponxa, e nos de maiores xa nos costa un poquinho máis, pero sí que se pode, non? Aprender algo de... Claro. Total, eso, cando é como enfocado como un hobby, non? Un neno sí que o podes... No meu exemplo, non? Como profe de batería, pois os nenos doulle máis caña, quizás na técnica, por si despertan aí ser un músico de la leche no futuro, non? E o alguén adulto xa é por un hobby, máis por pasalo ben, claro. E ti velo eso nos nenos? Tes esa visión de saber, este neno ten algo? Sí, claro, eso cando che chega un peque de 7 anos, de 6 anos, de 8 anos, que ves e notas cando toca todos os días na casa, e tocas cando non as baquetas gardas na mochila hasta unha semana para outra, non a saca. E que máis cousas se poden aprender ali? Música, bueno, batería... Sí, de música temos tamén guitarra, baixo, temos canto, piano, temos percusión tradicional, tamén gaita, batucada, e despois nada, teatro, plástica, artesanía en coiro, temos tamén skate, que incluímos este ano, E que tal a acollida tuvo? Sí, son moitas. E que tal a acollida tuvo skate como novidade este ano? Ben, a ver, como sempre, ao final, é o que decía antes, non é unha vila pequeniña, entón pois non ten a afluencia de público que pode ter ao mellor unha cidade como Pontevedra, ao mellor ou así, pero bastante guai, a xente que cursou moi contenta, que eso é o que, ao final, o que vai como alimentando un pouco cada materia, non, ano a ano, pero moi ben. E cantos alumnos tedes en total? Saberías máis ou menos? Pois non teño ni idea, verdad? O que son ese tipo de cifras, sabes? Non é como, ao mellor, outras escolas que fachendean de, non, temos non sei cantas matrículas. A min eso... Non lle das tanta importancia ao número, non? Que teremos, ao mellor, 130, 120 alumnos, ao mellor. Bueno, por aí, está E genial. o perfil son máis nenos, supoño, ou máis xente maior? Sí, ao final os grupos grandes conforman máis nenos que entre 8 e 12 anos, ao mellor, pero sí que tanto peña adolescente tamén temos, tamén de adultos, sorprendentemente, tanto ano pasado como este, sí que tanto en teatro, en asignaturas musicales e tal, sí que notamos un auge, non? En idades, eso, pois, que a partir dos 30 anos, ponño así. Carai. E notades que hai algunha que tira máis que outra? Que hai algunha destas materias que tira máis? Sí, a ver, sempre hai preferencias, sempre hai materias que costa un poquinho máis facer grupo, non? Moitas veces por descoñecemento, non? Como é, por exemplo, de artesanía, non? É unha materia que igual floxea un poquinho, porque a peña tamén non sabe se vai chegar ali e vai facer unha cesta ou empezar por algo como super complicado, non? Pero, bueno, sempre todos traballamos con grupos pequeniños, entón é como que o ensino, ainda que sea algo colectivo, é como super individualizado, non? Pero sí, despois materias que funcionan super ben, plástica, como sempre, non? Mais tuvemos varios cambios de profesor, ao principio para arrancar, ahora temos un profe que creo que dimos coa clave, genial, porque ademais os nenos dan desde
eso, pintar con acuarela, con óleo, con diferentes técnicas, a tamén facer pirograbados, facer escultura, e así, entonces é algo como que, claro, van pensando que é ir ali a dibujar ou que che impriman Pokémon e os pintas, non? E ao final, claro, están dando un mogollón de movidas que a mitad non sabían nin que existían. Claro. E supoño que non vai solo xente de Vilanova, non? Ou sí? Non, que vai ao final eso, ser unha vila pequeniña, non todo o mundo quere isto, non? Sempre hai algún deporte, outro tipo de ensino ou así, pero sí que Peña de Portonovo, de Vilagarcía, Vilaxoán, Illa de Arousa, un pouco da contorna, non? E agora estaredes co fin de curso ou xa o fixestes? Sí, este sábado é o festival de fin de curso e despois xa campamento a tope. E facedes campamento de verán en xullo? En xullo, sí. Que vai consistir? Pois eso, é un pouquiño como se fose un resumo de toda a actividade artística que se pode facer, non? Con nenos, eso, entre 5 e 12, un pouco non nos columpiamos cos máis peques de todo. Que pasa? Que eso, aí sí que damos, tipo, pois daremos algo de manualidades, por supuesto, non? Despois tipo andainas, gincanas, faremos xornadas de cociña, algunha excursión, algo de maxia tamén, tipo experimentos científicos, non? E sempre pechamos o campamento con un mural colaborativo en gran formato no centro da vila, e que eso é como, claro, te los hai a pintar toda unha mañá os nenos nunha parede, sabes, os tipos flipan. Claro, e despois queda ali, entendo? Sí, claro. Queda ali. Entendo que cando empezaches con Caliveras querías facer, lín por aí que querías facer como unha canteira, unha pequena canteira así artística en Vilanova. E hai canteira? Hai canteira. Hai canteira, ves que hai xente que empezou con nós, pois, por exemplo, en plástica, non? Hai un chaval que empezou con plástica, ahora está facendo diseños para videoxogos e todo, hai xente que quere, pois imagínate, non? Estudiar unha carreira de X cousa, non? Ou alguén que quixo estudiar para actriz, por exemplo, como que despertou eso vindo ás nosas clases de teatro. Claro, empezando teatro con vos. Claro, entonces é eso, non? Como que está guai, como nos orgullece, non? Os dous tipos de ensino, digamos, non? A xente que busca vir para participar e pasalo ben, pasar o rato, ter un hobby, distraer a cabeza, como a xente que apúntase a unha historia porque lle gusta e ao final como que desperta en el eso de, pois quero me dedicar a isto, non? Ademais, un fuerte noso, creo que todos os profesores son artistas, non? Entonces, claro, o profe de batería, pois, toca e grava discos, o profe de guitarra toca e grava discos, o profe de plástica fai traballos, a profe de teatro é actriz, non? Entonces, eso é algo que, a hora de empapar ao alumnado, é algo que afecta moitísimo, porque, para ben, por suposto, porque, claro, teñen como o exemplo vivo ali, todas as semanas de pois si estudiando con isto, dándolle caña a isto, pois podo chegar a vivir do que me gusta facer, non? Claro, tamén lle podedes dar unha perspectiva realista do que é vivir desa arte, non? É dicir, o que é realmente ter que vivir da música ou ter que vivir e que les saiban o que hai. E ti como músico, que lles contas deso? Pois, a ver, consellos de todo tipo. Ao final, pois, queres que fagan bandas, que salgan a girar, aínda que sea pois nun futuro, non? Nos peques, e sempre lle días como as trabas que hai, non? Tuve unhas xornadas de clase de combo cunha banda de chavalitos, non? De rompecalaveras, hai super cañeros, hai do cole de San Miguel, son así, do Viña Grande. Claro, pisaron varios festivales, en parte por ser nenos, non? O rollo de a gracia, tal e cual, e aí nunha desas clases enfoquina sodes nenos, vale que non estades pola pasta, ni moito menos, pero que non vos vacilen. Sabes, que non vos teñan un día inteiro tirados para tocar media hora, que non vos teñan sin un acuario, sin unha botella de agua, sabes, que non vos vacilen. Está guai e tocar e tal, pero así tamén evitas un pouco que lle collan rabia, non? Que chega un momento que non lle guste, porque claro, como os mangonearon tanto,
desde unha ignorancia, sabes, de os chavales que queren ir ali, tocar cos colegas, pasalo ben e tal, non? Entón, sempre hai como esos consellos de experiencia propia, de levar moito batacazo, por suposto. Claro. E quería che preguntar tamén sobre o de antes, de se alguén despunta, cando ti ves que algún chaval despunta, hai que dicirlle ou non? Porque o mellor o dicirllo como que lle pos unha presión en riba. Sí, a ver, non dicirllo, en plan, buah, eres la leche, eres o mellor que pasou por esta escola, lógicamente, non? Porque sempre hai que ter presentes os valores de humildade, non? Aínda que sepas que tocas ben, que o mellor que ves a outro chaval que non toca tanto como a ti ou así, tens que ser humilde sempre, respetar a todo o mundo, non? Eso sí que son valores que inculcamos pois desde raíz, non? Pero cando ves a alguén que sobresale, primeiro doulle caña, hasta que vexa que... Hasta que non dá máis. Claro, hasta que non dá máis, sin abusar tampouco, lógicamente, pero son eles mesmos os que se teñen que dar conta, sabes? Si que o alientas e dices, guau, pois isto genial, pois esta idea que fixeches aquí, moi ben, pois isto aquí hai que melloralo, tal. Non, pero eso, xogas co de apretalos, sin afogar, por supuesto, non? E máis cando son nenos, e despois, claro, a tipo recompensa, non? Nada físico, recompensa, que curraches ben, vale, pois todo o resto da clase vai tocar cancións e un pouco o que che mola, non? Que non badaneaches ou fai falta darlle caña a isto, pois menos cancións e máis currar, sabes? É algo que como clase a clase vas vendo, vas tanteando e facendo. E ti como baterista, como experto neso, que sería o máis complicado para iniciarse na batería? Que é o máis difícil, o que máis costa na xente? O que máis costa para empezar a batería, eu creo que é máis nos nenos, que sempre como un esforzo que teñen que facer de casa, é mercar unha batería. Porque ti podes empezar con todas as ganas do mundo, non é unha guitarra, podela ter por 100 euros ou mellor ou así, unha batería xa é máis complicado. Ora, eu estuve en 2 anos, os meus 2 primeiros anos empezando a estudar, non tiña batería. Non é que a tuvese física, pero os meus pais dixeron, non, hasta que vemos que te apliques non xa montamos, que estaba mercada, sabes? E despois o tema de, como todo na vida, ter unha rutina, ter un hábito, non? Que nos peques igual é máis fácil, porque alguén adulto, pois xa, traballo, que si fillos, que tes os días libres, non te posa tocar, sabes, aproveitas para facer calquer historia, non? Pero eso quizás é o máis complicado, non? Conseguir ter un hábito. Deso, non todos os días, estar 8 horas arriba do instrumento, non? Pero, bueno, como a todo. Crearse un hábito, unha especie de rutina, non? Estar un poquinho todos os días enriba do instrumento, antes de pegarse un atracón de un día a 8 horas, non? Que lle dirías á xente que ten un poquinho, pois o que falábamos antes, de vergoña de ir ata ali e aprender, mellor pola idade que ten, ou, bueno, de arrancarse, a chegarse a vos, que vos estades no Teatro Valle Inclán, ali en Vilanova, non? Sí, no auditorio. Que lle dirías? Pois, a ver, é fácil, que veñan a probar, que lles mola, genial, que sigan, que non lles mola, que den outra clase de prueba, que son gratuitas, vale, pero eso, que a peña se anima a probar, que moitas veces ese medo do vou ali, é todo de miniños, tal, porque igual a imagen da escola pois é máis enfocada hacia un público máis peque, porque ao final é un pouco o target, non? Digamos, obligado, porque é ao final do que tes máis público, non? Pero eso sería que se animen a vir a probar, sea cal sea a disciplina que lle mole, sabes? Hai xente que veu a probar algo, que non veu o que era o que necesitaba, genial tamén, sabes? Houve peña que veu a probar como por si acaso, e tal, e ao final, pois, que lle molou un mogollón, non? E para ano que ven, tedes pensado introducir algunha novedade, algunha materia diferente? Pois, saín que temos algo en mente, pero unha inversión un pouco tocha. Entón, vamos, non día a día, pero mes a mes. Ahora estamos centrados no peche do curso, no campamento. En agosto empezaremos a darlle forma xa a todo o novo ano, e a ver se nos sale adiante aí. Eso, non nos podes adiantar nada desa ilusión. No. Vaya, por Dios. Bueno, pero unha inversión... Non, porque aínda que non é fijo, eso, ao final é unha escola humilde, sabes, é unha inversión de bastante guita. E tedes que asumir vos ou tedes algunha axuda ou algunha... Si, isto vai por conta da escola. Por conta vosa. Bueno, xa para rematar, pois que che gustaría, cal sería o teu sollo con Caliveras, que che gustaría... Pois primeiro seguir
que non vaya pa o tacho, que eso é non parece, bastante... non? Ides para arriba, de momento? Sí, un poquinho a pouco, pero seguros, que é como o mellor. Pois o soño, pois un pouco ter o noso propio local, e que, aínda que medren en materias, que medren instalacións, o mellor ou así, e non centralizar a escola. Ainda algo que nunha entrevista pasada me preguntaron, gustaríache ter como franquicias, non, da escola? Non, é unha escola para Vilanova, sabes, para xente da contorna e de todo o mundo que queira vir participar, pero esa escola afincada en Vilanova, pois con as instalacións máis propias para eso, que están ben as que temos e non hai queixa en absoluto, pero sí que pois algún aula máis nos faría falta, non? E así algunha cousiña. Ir medrando poquinho a pouco, despacio, pero... Sí, eso, con algo de ambición, pero tampouco que nos coma, sabes? Eso de ter que decir, pois dentro de 5 anos temos que estar facendo non sei que. Non. Pouco a pouco. Un poquinho a pouco, relajados. Bueno, pois agora que vayamos ben ao fin de curso, que sigades medrando pouquinho a pouco, que sigades eso, sobre todo metendo nos chavales ese espírito da arte, é o fundamental. Bueno, pois Nolo, moitísimas gracias por vir ata aquí. Nada, a vos. Gracias tamén a vostedes por estar aí, vémonos na próxima entrevista.